Unha vez visto a forma xenérica de calcular índices complexos, imos mirar agora a que tipo de variables se aplican dentro da economía, ou polo menos as máis frecuentes. E as máis frecuentes é índices complexos de precios e cantidades. Por exemplo, de precios, o índice de preço ao consumo, de cantidades, o índice de produción industrial. Entón, que tipo de índices complexos se aplican aquí? Habitualmente medidas aritméticas ponderadas. E habitualmente a ponderación que se usa é o valor do produto consumido do produto producido. Valor, ou sea, precio pola cantidade. Na ponderación o que pode cambiar é o período no que se escollen esas cantidades. Según se colla dunha forma ou doutra, pode ser unha ponderación constante ou unha ponderación variable. Que eso verase nos dous índices que vos vou comentar, os dous máis usados, las Peires e Pasch. Os dous son medidas aritméticas ponderadas e distínguense pola súa ponderación, porque usan ponderacións, aínda as dúas sendo valores, van ser tomadas con algunha diferencia no período. Entón empezamos por las Peires. Índice de precios de las Peires. É unha medida aritmética ponderada e o seu cálculo sería a partir dos valores de precios de produtos, calcular os seus índices simples e usar para a medida aritmética ponderada esta ponderación: os precios do período base pola cantidade do período base. Vai ser unha ponderación constante, non vai cambiar durante os períodos. Só hai que calcular unha vez ao principio. Entón, podese usar directamente a fórmula da medida aritmética ponderada de índices simples, pero tamén se pode facer unha transformación. Se eu collo a fórmula do índice simple e a sustituyo aquí, e a fórmula da ponderación e a sustituyo aquí, isto é o que nos vai quedar, unha fórmula para calcular las Peires directamente a partir dos precios e das cantidades. Podedelo ver, se eu poño o índice simple en lugar da súa expresión e a súa ponderación, podo simplificar estes peso e ceros e isto é o que me queda. Unha expresión para o índice de las Peires no que se usan as cantidades do período base, pero o precio se usa do período actual. Co cal vemos que é un índice que só necesita actualizar uns valores, os dos precios, posto que as cantidades conformanse con usar as cantidades do principio do período base. Iso implica que vai ser máis económico de calcular, de que fose o que tiña máis éxito en momentos nos que era demasiado custoso elaborar este tipo de índices. Entón, este no que se refire a las Peires, unha fórmula que se pode calcular por medidas aritméticas de índices simples, medidas aritméticas ponderadas, pero tamén que pode usarse directamente os precios e as cantidades, se dispoñemos deles. Pasch é algo semellante, pero a diferencia está na ponderación que usa, porque a ponderación que usa é o precio do período base pola cantidade do período actual. Vaise modificando período a período. Ten unha ponderación variable. Iso permite que estea actualizado durante máis tempo. Considerase que aguanta máis sen necesidade de ser renovada a base, mentres que las Peires, un dos seus defectos é que queda desactualizado con máis rapidez. Razonando da mesma forma que antes, teríamos unha expresión para o cálculo do índice de Pasch a partir de precios e cantidades. Aquí vese que as cantidades usanse as do período actual, polo que é necesario renovar eses datos continuamente, o que implica un maior custo de elaboración. Ben, os dous serán índices de prezos. Ahora vamos con índices de cantidades. Las Peires e Pasch van a ser igual medidas aritméticas ponderadas, pero os índices simples van ser para calculados con cantidades. Antes eran precios, ahora calculanse a partir de cantidades. A ponderación no caso de las Peires coincide. Aquí a situación vai ser simétrica. Onde antes estaban os precios, está ahora as cantidades e viceversa. Pero como na ponderación de las Peires precios e cantidades serán do período base, aquí non se vai notar, só se nota o cambio no índice que se calcula a partir de cantidades. Opérase, isto é a versión de las Peires de cantidades.
Ahora vai manter os precios do período base, pero vai ir modificando as cantidades a medida que pasan os períodos. Razonando de forma semellante para pas de cantidades, esta é a expresión que queda. Podes comprobar que é simétrica respecto da... Perdón, isto é las peires. Que é simétrica respecto do índice de pas de precios, o mesmo para las peires. Precio actual, precio base e cantidades actuales. Cambias as tornas, precios actuales, cantidade actual, cantidade base. De acordo? Índice de precios e de cantidades. Finalmente, que diferencias hai entre eles? Para empezar, xa mencionada, as ponderacións son constantes en las peires, pero variables en pas. A ponderación en las peires é valor no período base, o sea, precio por cantidades do período base. Mentres que en pas é variable. É o valor do produto consumido no período actual a precios do período base. P sub I0 Q sub IT. Iso implica que vai costar máis de elaboralo, posto que é necesario actualizar continuamente as cantidades consumidas, non só os prezos, algo que se aforra usando las peires. Como inconveniente, las peires é necesario renovalo máis rápido, é necesario facer un cambio de base, posto que se perde a referencia con máis velocidade. Hai que ter en conta que os índices sirvenos usámolos para referirnos a un período pasado, pero non debe ser tan pasado que xa non se pareza ao actual, ou que as coincidencias sean reducidas. A idea do número índice é poñemos neste momento e vemos como cambiou respecto deste momento, pero estamos recollendo solo precios cantidades consumidas. Os produtos cambian, os costumes cambian, entonces podemos perder con facilidade esa referencia. Se solo cambiamos os precios e non as cantidades, esa perda de referencia vai ocorrer máis rápido que se podemos cambiar as dúas cousas, que aguanta un pouco máis. Entón, esas son as tres diferencias en ponderacións, en custo de elaboración e en avellentamento. Imos ver agora un exemplo de cálculo destes índices. Vou facer un exemplo de cálculo de índices de precios de las peires. Entón, esta podría ser a situación. Vou tomar como ano base 2005. Pode ser calquera deles, pero por non poñer sempre o primeiro, escollo este. O índice das peires sabedes que é un índice que é media aritmética ponderada de índices simples. Entón, poderíamos calcular os índices simples. Primeiro, este é o base, entón sean 10 entre 15, 12 entre 15, 16 entre 15, e así sucesivamente, 20 entre 25, etc. E calcular as ponderacións, que en las peires son estas, precio de período base por cantidade do período base, 15 por 100, 25 por 600, 40 por 500. Podría facer así, usando a fórmula xenérica, pero vou non facer usando directamente os precios e as cantidades, cas que podo calcular las peires. Que me di? Primeiro vou non facer para as ponderacións. As ponderacións son precio do período base por cantidade do período base. Entón, para que se vexa mellor, estos serían as ponderacións calculadas. Precio do período base, 2005, por cantidade do período base. O sea, isto para cada un dos produtos. Finalmente, no denominador hai que poñer a súa suma. Arriba, vou facer primeiro para o ano 2004. Que necesitaría? O precio do 2004 pola cantidade do base. O sea, isto por isto. E así para os tres produtos. Ben, ahora dividiría o numerador, que é a suma destes tres cálculos,
entre a suma entre das ponderacións e obtería o índice de las peires. Vou facer antes calcular o numerador para o ano 2006. Tamén precio do período actual entre a cantidade do período base. E así para todos. Ben, faltarían os cocientes para 2004. Non é obligatorio multiplicalos por 100, pero é o máis habitual, entonces é recomendable que o fagades, de acordo? Isto é a seguinte opción. Vese que o conxunto dos tres precios aumentou un 4% entre 2005 e 2006 e era case un 7% máis pequeno entre 2004 e 2005. Ollo con unha cousa, las peires é un índice complexo e se vos dou varios produtos ou se tenes varios produtos hai que calcular un solo índice para o conxunto. Un despiste moi común é calcular las peires por separado, un para arroz, outro para brécola, outro para cangrexo. Non ten sentido, esos son tres índices simples. Las peires é complexo, é un solo valor para todos estes produtos, de acordo? Ben, sigamos cas diapositivas. Unha vez visto como se calculan algúns índices de precios, imos pasar ás aplicacións que podemos facer con eles. Unha delas é deflactar. Que significa deflactar? Deflactar significa sacar o efecto da inflación en variables expresadas en unidades monetarias, en euros, por exemplo. Tamén se pode decir que é sacar o efecto dos precios. Por que? Imaginade os ingresos por turismo en España durante varios anos. Aumentan ou simplemente o que recollemos é o que aumentou a inflación. Aumentan no sentido de que gastan máis, consumen máis, ou ese aumento está disfrazado porque aumentou a inflación pero eles en realidad están consumindo menos. Iso é unha cuestión que hai que evitar para poder facer comparacións reais. Entón, aí aparece o concepto de deflactar, sacar o efecto da inflación, o efecto prezo, e transformar os datos en unidades monetarias correntes, que serían os precios tal e como os vemos cada período que pasa nun supermercado, nun restaurante, etc., ou os precios constantes, o que canto valería comprar o mismo se non existise a inflación. Iso é o que vai permitir facer unha comparación. Digamos, o turismo, o gasto en turismo unha vez deflactado, dirános se o consumo dos turistas aumentou ou non aumentou realmente. Vese, por exemplo, tamén nos salarios. A unha persoa suben o salario, pero a subida é real ou simplemente é un efecto da inflación, é que a inflación desaparece ese incremento. É real cando co que lle subiron pode comprar máis produtos dos que compraba. Entonces, alguén cobra 1000 euros, suben ya 1010. Se a inflación sube un 2%, vai poder comprar menos, porque a súa subida só é de 1. Entonces non é unha subida real. De acordo? Máis conceptos relacionados con eso. As variables expresadas en prezos correntes dice que están en términos monetarios ou nominais, mentres que en precios constantes dice que están en términos reais. E respecto de salarios ou ingresos dice que é unha forma de ver se manteñen o poder adquisitivo, se que a subida poden comprar o mismo máis ou menos do que compraban antes da subida en un período anterior. Iso é a idea da deflactación. Como se fai? Simplemente, esta é a idea. Os prezos constantes consíguense collendo os prezos correntes e dividindo entre un índice de prezos. Pero, ollo, ten que ser en tanto por un. Se un salario de 1000 euros suben un 1%, pasa a ser 1010. Se o índice sube tamén un 1%, dividimos entre 1,01 e vemos que sigue comprando a mesma cantidade. En cambio, se dividimos entre 100, parece que pasamos de 1010 a aproximadamente 10 euros. De acordo? Pensade nesa discrepancia, porque vos vai salir cada vez que vos despistedes. Nos índices, os cálculos facedeos sempre en tanto por un.
En moitas ocasións non importa, pero na deflactación sí, porque vos dan cantidades irreais. Tendes que deflactar sempre en tanto por un. De acordo? Entón, insisto, isto é a idea. Os prezos constantes, xa deflactados, son os que se obteñen ao dividir os prezos correntes por un deflactor, que habitualmente é un índice de prezos. Vexamos agora un par de exemplos. Temos aquí un IPC en tanto por cen que representa a evolución dos precios. E aquí o que paga unha persoa polo arrendamento dun local ao ano. E como lle foron subindo nos distintos períodos. É unha subida real ou está acorde co que subeu a inflación? Está claro a ollo que parece que sube moito máis, pero hai no que comprobar numéricamente. Entonces estes son valores en unidades monetarias correntes. Aquí está incluído tanto o precio que lle subiron real como o efecto de inflación. Como se saca o efecto de inflación? Deflactando. E que é deflactar? Dividir os prezos correntes entre un índice de precios, un deflactor. Entón, iso é o que facemos. E ollo, é un deflactor en tanto por un. Como este está en tanto por cen, debo dividir entre 1,03, non entre 103, de acordo? Entón, de aí que me dea esta cantidade. Vese que, aunque lle cobraban 5.430 euros no 2002, se non existise inflación, ese precio equivalería a 5.244. Podes decir que o que compra en 2002 con 5.430 euros, compraríao con 5.244. Ves así como vai subindo, e vese que, retirada a inflación, o que aumentou foi esta proporción. Aproximadamente o precio é o doble, o precio real que lle cobran. Outro exemplo témolo aquí. Temos dúas variables, prezos correntes e prezos constantes. En prezos correntes están expresados en euros de cada ano, pero se hai inflación, cada vez un euro pode comprar menos, cada vez ten menos valor. Entonces, ese 12.759, canto vale realmente? Canto pode comprar? Pois aquí temos os prezos constantes deflactados. Estánme dicindo que o que eu compro con 12.759 euros equivale ao que compraba no período base con 10.340. Esa é a idea. Ademais, vedes aquí cal é o período base, 1990, posto que coinciden os correntes con os constantes. Resumindo, o que se compra no 92 con 12.759 euros comprábase no 90 con 10.000. E canto vale o índice? Pensade que se calculábamos con esta expresión prezos constantes igual a prezos correntes por índice de prezos, o índice pasamos os prezos constantes ao denominador e sea simplemente un cociente de correntes entre constantes. Correntes entre constantes. En tanto por un, da esa cantidade. De acordo? Podese multiplicar por 100 para veros en tanto por 100, pero estaría correcto así. E ollo, insisto sempre, estas operacións facedeas en tanto por un, non en tanto por 100. A seguinte operación que vou realizar vai ser os cambios de base. Como vos comentaba antes, os índices fan referencia a un período determinado. Se ese período se vai apartando no tempo, a referencia empeza a ser mala. Entonces é necesario reconstruir a serie de índices con unha base nova. Antes tiña un período anterior con base 100 e agora o valor 100 vai ser para un novo período. Como se fai eso? Esta é a idea. O que se quere é manter a relación. Un índice
realmente o que nos transmite un porcentaxe de variación. Entonces a variación que hai entre dos períodos debe ser a mesma independientemente da base. Se a base 0 ou se a base h, a distancia ou o incremento entre h e t debe ser o mismo, non se debe modificar. Isto é a idea que hai detrás do cambio de base. Entonces, imaginade que temos un período base 0 e queremos pasar un período h. Debese respetar ese incremento. Iso implica o seguinte: o índice de base do período h con un período base h vai ser igual a 1. Iso danos unha fórmula para facer o cambio de base. Todos os índices na nova base serán simplemente o cociente dos índices na base anterior dividido entre o índice que relaciona un novo período h entre o período anterior. De acordo? Iso tamén se pode ver como unha regla de 3. Pensade así, imagina que queremos pasar para o ano 2003 unha nova base, que temos a base 100. Entonces a nova base será 100. Se a anterior era 109, a actual, perdón, se 2003 no período base anterior é 109, no novo vai ser 100. Entonces calquera valor que queiramos, calquera índice que queiramos calcular para a nova base terá eso en conta. Se 109 igual a 100, 111 é x, 111 por 100 entre 109. De acordo? Iso é un cambio de base. E así un pequeno fallo. Para poder copiar hai que fixar con un dólar as filas ou as columnas, senón móvense. De acordo? Para 2001, 105, 109 é 100, 105 é x, 105 por 100 entre 109. Tamén se pode facer, o sea, realmente é o mismo, pero desta forma fixamos o valor do índice no período h con respecto ao período base anterior e usámoslo para dividir todos os demais índices. Se é 109, pasado en 100, dividir todos por este. Todos para que quede fixo. E agora que? Bueno, non pasou nada. Como decía antes, dividir todos entre o valor de h no período base anterior. O valor de h no período base anterior é 109, entonces 100 entre 109, 105 entre 109, 108, etc. De acordo? Entón, isto é un cambio de base. Ben, seguimos ahora cas aplicacións. Outra maneira de tratar os cambios de base ou a desactualización dos períodos é traballando con un tipo diferente de índices, o que se chaman índices en cadea. Estes son índices que teñen período base móvil. O período base vaise modificando, calcúlase
cada índice como o valor dun período entre o valor do período anterior. O que estuvemos calculando hasta ahora son índices de período base fixa. Manteñamos un x sub 0 e dividíamos todos os valores entre ese x sub 0. Entón, os índices teñen sempre esa mesma base. Ahora, nos índices en cadea, temos que cada un deles expresase respecto do período anterior. Que significa? Ben, nos índices en período base fixa, o valor que nos daba era como aumentou ou como cambiou desde o período inicial, desde o período base. Mentre que nos índices en cadea é como aumentou desde o período anterior. Como se pasa de uns a outros? Pois é fácil. Pódese calcular directamente a partir dos valores, dos precios, do que sea. Pero se xa temos os índices en cadea pódense construir como cocientes. O índice no período t con respecto ao índice no período t menos 1 de base fixo. Ou ao revés, se son índices simples e os multiplicamos, os índices en cadea, obtemos o índice con período base fixo. Son as dúas formas de relacionarse. Por exemplo, vexamos un produto como se calculan os índices con período base fixo. É simplemente dividir todos os valores entre a mesma base. Vale. Como se calculan os índices en cadea? Pois simplemente dividir cada valor entre o período anterior. E así hasta o final. De acordo? A seguinte operación que imos realizar son as tasas de variación. Como miramos os cambios entre os índices. Por exemplo, que significa o índice realmente? Este 186 significa un aumento desde o período base dun 86%. Isto, como é índice en cadea, significa que desde o período anterior aumentou un 43%. Entón, como se miran eses incrementos? Hai dúas posibilidades. O incremento absoluto, o valor dun índice menos o do período anterior. Pasa que absoluto depende da cantidade. Un 6% de aumentar un 6% cando se vale 200 é maior cantidade absoluta que aumentar un 10% cando se vale 100. Sen embargo, é menor cantidade relativa. O incremento porcentual é maior. Por eso se soe traballar con máis frecuencia con incrementos relativos. Se non existe un argumento que obriga a facer en incrementos absolutos. Incremento en porcentaxe. Valor do índice menos o índice anterior entre o índice anterior. Que tamén se pode escribir cociente dos índices menos 1. O actual menos o anterior menos 1. Isto indica a variación en tanto por 1 do índice entre os dous períodos. Ben, pero en ocasións pode haber un problema a hora de comparar. Se é o mesmo número de períodos, non hai problema. Se en 3 anos un aumentou un 6% e outro un 5%, está claro que aumentou máis o 6%. Pero imaginade que tendes un investimento a 3 anos que é do 9% e outro a 4 que é do 10%. É un ano máis. Como se compara eso? A idea é facelo mediante incrementos medios, tasas medias de variación. Entonces, incrementar en 3 anos un 9, calculase o incremento medio por ano e comparase con aumentar 10 en 4. De acordo? Como se fai eso? Hai dúas posibilidades.
unha se nos dan directamente as tasas de variación, que se faría esta fórmula. 1 máis a taxa de variación do primeiro período por 1 máis a taxa de variación por 1 máis a taxa de variación do segundo, etc. Raíz número de incrementos, ollo, número de incrementos menos 1. O mismo se temos a cantidade final e a cantidade inicial, pero valor do cociente entre a cantidade final e a cantidade inicial. Raíz número de incrementos, non número de datos. Número de incrementos, de variacións que se produciron. Por exemplo, nesta situación temos os valores dunha variable ingresos en 5 períodos. Canto aumenta o valor absoluto desde o final, desde 2000 hasta 2004. Esta expresión é simplemente restar en esta cantidade incremento absoluto. Ben, está claro que é moito maior os ingresos, pero tamén porque as dimensións son diferentes, as unidades son distintas. Se miramos en incremento relativo, entón xa o facemos en porcentaxes, máis ben en proporción. Final menos inicial partido por inicial. 0,42, eso indica un 42%. Podemos formatear incluso. Bueno, nas follas de cálculo se formateamos non é necesario multiplicarlo por 100. Xa se ve a ollo. Que pasa que a produción aumentou menos, efectivamente, pero non tanto como parecía nesta diferencia. Ben, isto último que acabo de facer é o incremento relativo entre varios períodos. Se eu quixera comparar, estes teñen o mesmo número de períodos, pero imagínate que eu quero comparar estes 4 anos con estes 5. Necesito facer o incremento medio. Teño os valores da variable, entonces teño que usar isto, o valor da magnitude en n menos o valor da magnitude en 0. Incremento medio dos ingresos entre 2000 e 2004. Ollo, o anterior é incremento total, agora é incremento medio. Faise cantidade final entre cantidade inicial. Elevado, bueno, en realidade é raíz número de incrementos. Neste caso, incrementos, hai 5 datos, pero incrementos son 1, 2, 3, 4. Cambiou 4 veces, entonces é raíz cuarta. Menos 1. Un 9,33%. Eso sería multiplicado por 100 para verlo en porcentaxe. Posso facer o mesmo aquí e o aumento é 4,66%. Sería a porcentaxe que aumentaría cada ano se todos os anos aumentase o mismo e acabase co mesmo resultado. De acordo? O que pasa é que cada ano aumenta nunha cantidade diferente. Ben, incremento medio. Por que non se fai con unha media aritmética de incrementos? Pois porque son incrementos acumulados. De aquí a aquí aumentou aproximadamente un 10%, algo menos.
Vale, pero de aquí a aquí o incremento que se faga xa é da cantidade inicial máis un pouco máis. Entonces os incrementos vanse acumulando. Eso non funciona ben para as medias aritméticas. Os incrementos medios teñen que ser con unha fórmula deste tipo ou desta. Neste caso teñamos os propios valores, entonces só necesitábamos o final e o inicial. Pero isto é para o caso que teñamos as tasas de variación de cada período. Por exemplo, isto de aquí. Estos son valores dun índice, pero está dando as tasas de inflación, o sea, o que aumenta dun ano para o outro. Entre o 2000 e o 2001 aumentou un 2,5. Entre 2001 e o 2002 un 3, etc. Como se mira o incremento medio? Pois non media aritmética, senón esta fórmula. Que é un pequeno cuestión de formato, pero isto é para que se vexa. Un 2,5%. Ben, un máis esta cantidade. Se temos as cantidades de dentro da raíz. Ahora hai que multiplicalas. E finalmente raíz número de incrementos. Cantos incrementos hai desde os 2000 a 2004? Pois 4. De acordo, agora aquí estou contando os incrementos xa. Aquí teño as variables auténticas, os valores. Por lo tanto, só os incrementos son a vez menos. Pero aquí teño xa os 4 incrementos. Será raíz cuarta menos 1. En total, un 2,27%. E o incremento medio para ese período. A operación que falta por comentar ten que ver ca evolución individual de produtos dentro dun índice complexo. Nesto xa non explicarei o cálculo, non me lo pedirei, pero si o concepto. Poñemos como exemplo cando as noticias falan do IPC, da evolución din. Neste período o IPC aumentou tanto, e débese sobre todo, pois, pode ser a gasolina, que aumentou tanto máis, ou o gasto en saúde, que aumentou tanto, ou o gasto en transporte. Podemos separar o que aumenta o índice complexo nas variacións de cada un dos elementos. Son aumentarán máis que o índice complexo, pero outros aumentarán menos, posto que é unha media. Como nos referimos ás variacións en cada produto? Pois referimos denominando repercusión. Hai varios tipos de repercusións e hai tamén a participación. Simplemente, eu vou explicar esta. Repercusión indica o que variou un produto, o produto I, dentro do que é o conxunto total. A suma de todas as repercusións é a suma do incremento do índice. E calcúlase desta forma. É o incremento do índice simple do produto pola súa ponderación entre o índice complexo pasado. Canto aumentou a gasolina entre xaneiro e febreiro do 2020? Pois
diferencia do índice para a gasolina, pola ponderación da gasolina, entre o índice de xaneiro de precios global. De acordo? Por esta fórmula de que depende a repercusión do produto? Pois de se aumenta moito ou pouco e da súa ponderación. Está claro que van a influir nos índices complexos aqueles produtos que teñen máis ponderación. E ademais os que aumentaron máis, os que teñen máis variación de precios. Estes son os dous aspectos a ter en conta. Pouco importa que un produto aumente moito se non ten ninguna ponderación ou é moi pouco importante, e se o produto ten ponderación alta é bastante importante, entonces a súa variación, se é moito ou pouca, si influe no índice. Finalmente, para rematar con este tema, imos comentar algúns índices dos que se usan habitualmente na economía española, en particular un deles, que vai ser o índice de precios ao consumo, para relacionarlo co que vos estou explicando. Aquí comento ou presento vos varios. O propio IPC, que indica o que a evolución dos precios dos produtos que consumen habitualmente nos fogares, o índice de precios de consumo armonizado. Realmente mide o mismo, pero está armonizado por Eurostat, a Oficina de Estadística da Unión Europea. Entón, o obxectivo é que os produtos que están incluídos nese IPCA sean homoxéneos co do resto dos países, para que sea máis razonable comparar a evolución da inflación entre todos os países da Unión Europea. De todas formas, cada vez os índices de precios de cada país tenden a converxer co armonizado. Cada vez tende a haber menos diferencias, posto que hai a tendencia a ir armonizando, homoxenizando as estadísticas dos países membros. Outro índice de producción industrial. Este é un índice de cantidade, como evoluciona a producción industrial. E paralelo a él, o índice de precios dos produtos da industria. Con outro tipo de características, os índices bursátiles de bolsa. O IBEX 35 mide a evolución da bolsa de Madrid, medindo a evolución dos 35 principales empresas. Vou comentar un pouco máis, comparar o que vos estou explicando, o índice de precios ao consumo. Como vos decía, mide a evolución do nivel de precios dos bens e servicios adquiridos polos fogares de residentes en España. Calcúlase cada mes e sigue a evolución de 479 produtos diferentes. Para verlo, incluso podemos ir directamente á web do INE e así presentola, porque é algo que debedes manexar, non vos queda máis remedio. Isto é a súa dirección, ine.es. Entonces aquí fala un pouco dos principales valores e se saca o IPC. Pero ademais podería buscar en nivel de condicións de vida. Por aquí podes acceder á información do INE de outras variables. Ben, é algo que debedes explorar con frecuencia na vosa carreira, por lo menos saber onde están. Eu vou directamente a esta información. Aquí trae o último do IPC, como evoluciona, como foi, e fala tamén da metodoloxía que se usa, que é o que vos estou contando. Ben, entón estaba vos dicindo, o IPC é mensual. Ten como período base o ano 2016. Modifícase aproximadamente cada 5 anos, un pouco máis, ou incluso algo de 4. Ben, faino para 479 produtos. E usa para calcular o que se denomina un índice de las Peires encadeado. Que é un índice de las Peires encadeado? Pois é unha combinación de índice de las Peires con índice en cadea. A intención de facelo así é que las Peires non se desactualice con tanta rapidez. Entonces actualizan as súas ponderacións non mes a mes, que cando se calcula, senón ano a ano.
Entonces temos que o índice se calcula como un índice das peires común e corrente dun mes para outro, pero o período base modifícase cada ano e pasa a ser dicembro dun ano para período base do ano seguinte, e ano a ano calculanse como índices en cadea. Que ponderación se usa? Pois o gasto de cada artículo con respecto ao gasto que os fogares teñen en cada artículo con respecto do gasto total. Isto é o resumen do cálculo. Que máis se pode contar? Un pouco como fan. A idea é ter un IPC para cada provincia e facer o IPC en España combinando todos eles. Entonces, en España en total fan preguntas en 177 concellos, que incluen en cada provincia a capital e os máis grandes. Entre os pequenos sortease unha mostra para non ir a todos, que ten maior custo. Supónse que os gastos son parecidos en concellos de tamaños semellantes. En total 177 nas 50 provincias. Entón, cada mes vaise preguntando, vaise recollendo nos establecementos. Os establecementos mantéñense durante un ano. Cada mes cámbiase unha parte deles, pero inténtase que teñan unha certa estabilidade. Despois hai, distintas formas de facelo. Hai establecementos que é necesario preguntar todos os meses, outros que se consideran máis estables, pero iso é a idea. Todos os meses entrevistar en determinado número de establecementos que se van renovando, ademais de ano en ano. Ese é o resumen do que é un IPC. Recordo, calculase cada mes hai que calcular un IPC novo. O período base actual é 2016. Fan preguntas sobre os precios de 479 artigos. Isto é o que se denomina cesta de la compra. E iso é o que usan para calculalo, é o que se denomina un despesa encadenado. É un índice de las peires mensual, pero que ano a ano calculase como índice en cadena. E con isto rematamos este tema.